Como que non? Con Carlos Tresandí na Radio Galega. Esta tempada tiña pensado facer algo inusual, que era comezar coa sintonía. Porque como esta tempada somos máis transmedia que nunca, entón eu ás veces, eu antes, o mellor, empezaba o programa e tiña un concepto de espacio-tempo, onde estaba, onde emitíamos. É certo que a hora que íbamos, o día que íbamos. Efectivamente, é certo que non hai que esquecer que éramos o podcast máis descargado da web da Radio Galega nas últimas 3 tempadas, sí, consistentemente. Entón eu xa sabía, porque as matemáticas non minten. non minten, non, nin os datos son os datos. Entón iso non minte ninguén. Entón eu digo que tiña concepto de o que ven sendo o espacio-tempo tolo do podcast. Non, claro. Pero agora xa non sei onde estou, nin que hora é, nin podo dicir, pois son as... Que aparte pareceme mal, porque non vou dicir son as 3:15. Claro, porque mellor unha persona está nos escoitando ás 4:17. Por exemplo, ou ás 5:43. Claro. Entón, esa persoa mellor de algún xeito séntese como pois agraviada, porque di, pois no meu reloxo non. Entón, a primeira novidade desta tempada é que vou dar horas ao show. Vale. Quero dicir, por exemplo, agora mesmo son as 15:43. Vale, porque che gusta a ti, unha hora que che guste a ti. Unha hora menos en Kuala Lumpur, por exemplo, porque ao mellor hai alguén en Kuala Lumpur que son as 14:36. A ver, quero dicir, en algún lugar será a hora. Por iso, sí, entón, claro, eu estou tranquilo, porque como isto do podcast vai supermundial, sí, sei que vou acertar en algún momento. Claro. Entón, son as 14:15, son as 1:34, claro, non pasa nada. Que bonito. Iso para empezar, vale? Logo, dixen, hai que revolucionar o mundo do podcast pola nosa parte. Entón, que facemos? Imos facer un estudio de radio. Bueno, para revolucionar por primeira vez. Por primeira vez, un estudio de radio. Nunca se fixo. Claro, porque como é a nosa quinta tempada na Galega, na Galega como concepto, ademais, sí, como concepto global. Claro, transmedia, como transmedia, 5G. Entón, dixen, íbamos a facer un estudo de pero leva 5G leva chis incorporado, lega entendo. chis, que como estamos todos vacinados, dixen, pois 5G, todos que estamos todos vacinados. Estamos todos vacinados, sí, vale? Sí. Con antíxenos e todo, vacinadísimos, a tope. Sí. Entón, partindo desta base, e xa fallándome a min mesmo, a promesa que dicía que este ano non me ia enrollar demasiado. Claro, pero que entón non sería un programa. Claro, programa. Pero entón non sería un programa canónico. Claro, aí falaches. Por exemplo, agora non rematamos a unha. Non, o que pasa é que tamén pensei que se dicimos unha hora ao show, creo que hai que consensuala. Sí, porque se cada un di, porque xa é dúas. Claro, hai que dar un non batiburrillo. Non podemos probar unha vez anárquica. Sí. A ver, vale, por exemplo, veña, porque comezamos o programa, botaremos para atrás do micro, que senón claro, estoupan as orellas. Comezamos o programa cando xa é as 11:15. Ves, así queda mal, así queda raro. Quero dicir, habería que consensuar. Pois agora dicimos 6:23. Vale, 6:23, vale, 6:23. Xa veredes, imos probar. A ver, veña. Porque mirad os reloxos, porque agora xa é as 6:23. Perfecto. Así enténdese. Ves, agora AM ou PM? Bueno, claro, se empezamos con tirantes de Spini, de verdade. Bueno, solamente por dicir isto, é o momento de que poñamos a sintonía por primeira vez na 5G do Como que non? Isto sí que queda igual. E que hai que tarjeta, porque pon aquí no papel este 0000, isto para a xente que escoita de letras, por exemplo, de vogais. As 12 da noite. Como a min, no, bueno, 00 é vale. código de tempo, quero dicir, cando Vale. non empecemos co horario porque Vale, xa me liades perdón. outra vez. No, entón pon aquí que son uns cachondos os guionistas, pon fala Carlos, un minuto, entra sintonía. Claro, un minuto, di. Un minuto, di. No, pero peor de todo é que cando entra sintonía pon 0001.
Digo, pero Claro, será posible. de tolos, de Que tolos. fantasía, Bueno. que fantasía. Carlos, déixame dicir algo así. Sí, a ver, é que xa me rompestes. xa A me boa pasou, pruma, mira, a xa boa me- pruma, non? Fecais. Sí, é que quero dicir algo que xa me ven pasando dende a tempada pasada, é que cando soa a melodía por algunha extraña razón venme unha imaxe que túa a cabeza Sí. cunha especie destas camisas salseiras e unhas maracas mentras soa, non sei se algo está pasando. Bueno, pode ser, a ver, eu podería levar unha camisa Sí. desas sen ningún tipo de problema, pero a verdade é que me alegrame moitísimo que me fagas este apuntamento, porque hoxe ademais entre o público, que temos público, unha persoa, a ver, nos imos incorporando tamén Claro, pouquiño a pouco a normalidade. Restriccións de aforo, Claro, claro. sin pasarse. as nosas normalidades. Bueno, quero dicir que o mellor isto estás escoitando en agosto do 2022. E a xente descojonada. Solo un de público. Claro, bueno, isto- pringaos. Solo porque estades no futuro. Claro, bueno, pero nos que tamén, pero por nós mesmos, por saúde mental, imos poñer pois como unha data, poñamos que estamos pa nós como en 2021, Sí. o mellor case chegando a finais, Sí. pero 2021. Poñei en outono do 2021. Outono, Tampouco aproximes tanto. Outono casi inverno mellor, quen Sí. sabe, non se sabe. Bueno, pero pon 2021, eu xa creo que é bastante xenérico. Sí. Digo que pa nós que é 2021 aínda, a min pareceme non sei por que estaba que me dixo, xa non me acordo. Pero igual. As camisas e as maracas. Camisas e maracas. Pois gustaría Carlos, meter un camisas e gif maracas. deso, a verdade, agora que o comentas, Verdade? Fran, estaría ben un gif de Carlos. Eso é. Como Jim Carrey na máscara bailando cando en soaba momentos Cuban Pete. que sería o Correcto. sustituto perfecto do emoticono da flamenca de WhatsApp. A mí que parece che vale para todo. Ah, xa me acordo. Que digo que temos aquí unha persoa de público, pero que ademais temos hoxe connosco unha convidada que é a primeira convidada da 5G que ia vir na tempada anterior, pero polo que fose cousas de pois non puido. A vida, Cousas, a vida. Cousas que hai. Pero este ano sí, Claro. dixen, este ano como somos máis transmedia que nunca, Hai eu- transgresores Bueno, teño dúbidas, porque quero dicir, eu teño dúbidas de como vai o conto. Dixen, vou recorrer o oráculo. claro. Eu no mundo radiofónico, Caramba, eu, entón poñémonos serios, non? Claro, sí, Vale, por suposto, por primeira vez no programa. Sí. Eu no mundo radiofónico, se hai un oráculo o que teño que acoder cando hai dúbidas, Sí, en iso concordamos todos. pois hai que chamar sempre, Sí, sempre. a única, a inigualable, Sí. a que se viste polos pés. Sí. Que unha frase. E íspese pola cabeza. Efectivamente. A grandísima María Xosé Rodríguez. Bravo, bravo, bravo. Bravo. ¡Viva Rodríguez! Bravo, grande María Xosé. Isto sí que non o vou perder, María Xosé Rodríguez, amigo. Bravo. Isto sí. Oh yeah. Madre mía. Foi escoitar trans e pensaches en mí, ¿no? Trans, Bueno, non sei sí, que, trans, trans. non sei canto, e Efecti- xeches ela. Hai que chamar a xente que, bueno, ti sabes que es a miña oráculo. Sí, Bueno, eu comecei nisto por ti. Quero dicir, hai xente que agora mesmo está escoitando a radio e di como lle darán traballo a este tipo de xente? A outra xente non. No meu caso, menos mal, por culpa túa. menos mal. Que é o que hai. Que queda algún tolo por aí. Que menos mal. Que tal estás? Interesante. Te vexote igual que sempre. Sí, exactamente igual. Estás igual. E iso Como que Pini, neste como Pini, Pini, que claro. está igual tamén. Sí, sí. Pini Sí. está igual tamén, sí. Pini leva igual, eu creo que 45 anos. Mira, ou ainda así. estiven vendo estes días que estiven quitando fotografías do teléfono. Sí. Estiven vendo fotos das carreiras aquelas nas que participábamos. Como se chamaba aquel? A Gladiator Rey. A Gladiator Race, que éramos o peor equipo do planeta. Perdón, No, un éramos o apuntamento. mellor. Fíxense o que é a diferencia de un profesional ao outro. Eu digo Gladiator Race, pero ela di Gladiator Race porque ten estudos. Claro. Claro, claro, por favor. Porque como se di, claro. Exactamente, Sí, bueno, sí. vale, tampouco. E recordo que éramos o peor equipo de toda a Radio Galega, bueno, de todos os que se presentaban en todas partes. A xente metíase con nós e tal, pero decían, non, perdón, é que non somos un equipo, éramos únicamente xente do programa. O resto viñan deportistas de élite, estaban aí flipaos, estaban flipaos. todos gabándose de todos os porque eu fixo, anda sacada aí. Nos imos a furricar ali. Efectivamente, afurricamos todos xuntos, de feito chegamos a, pero Ninguén chegábamos todos facía mellor a xuntos. croqueta que nos. Iso é verdade.
hai imaxes diso, a ver se podemos colgalas nas redes sociais. @como que non radio, por cierto, isto non o dixemos. Como que non radio en Instagram, en Twitter, en Facebook, estamos en redes. E ademais imos utilizar moito as redes nesta 5G, imos propoñervos moitas cousas e despois pois xa iremos falando neste mundo que estamos do podcast agora. Tamén estaba en redes.set antes. Sí, redes, Agora xa hai tempo que non se sabe nada del. Era outro Bueno, tipo de redes. Saberá el de no, seguro. Outro tipo de redes. Bueno, como andas? Como andas? Bueno, non me Ando contestes a fenomenal, realidade, claro. fenomenal. Ou queres que che conte? No, non me contes, non me contes. Pois entón fenomenal. Non me contes, pero tampouco fai falla. É unha sorte terte aquí, porque ademais, como estamos meténdonos nestas procelosas augas do transmedia e todo isto, Sí, é preciso como tirar a áncora sí. para asentarme un pouco. Que poético. Sí. Que cousas Non, bonitas es- me É dis. como un diálogo entre Neo e Morfeo. Sí, igual. sí. Que bonito. Entón, dixen, xa que está aquí hoxe María Xosé Rodríguez, coa cal eu empecéi Sí. neste mundo, eu creo que o programa tal, primeiro programa da 5G, Sí. para que realmente os maiores Sí. collan as rendas. Claro, os que somos boomers xa, como din os modernos. No, eu digo, non falaba dos Eso di maiores, miña filla, que boomer eres, mamá. non falaba deses maiores, non quería dicir os maiores no senso da frase esa de deja que lo hagan los maiores, Ah, sabes? sí. Deixa que o fagan xa os maiores. Deixa que os fagan os Entón, maiores. bueno, pois eu considérome un neno. Entón dixen, xa que ven María Xosé Rodríguez, a min gustaríame para poder asentarme nesta nova realidade na que estamos os do como que non, hai que volver ás orixes. Bueno, a ver que me pides, porque xa estou... Non, espera, escoita. Porque este señor fíxome de todo, eh? Bueno, a ver, no, De pero todo, tampouco digas mire. iso. Bueno, o primeiro que quero decir Sí, por é favor. que hoxe estou realmente emocionada. Por? Emocionada. Porque estou pisando a alfombra da aspiradora. Sí, señora. Sí, claro, esta alfombra, sí, sí. señora. Sí, Esta alfombra da aspiradora, sabedes a historia? No, estábamos un día facendo un programa, non vou decir cal. Non vou decir cal, un programa. Ai, contemos isto. Podía contemos. ser un supoñer tamén, Sí. non Fora- era. Sí. fora caretas. Pode que non fora real. Incluso, non? Non era real, Entón era. houve un momento que houve que facer unha conexión así desas que hai, non? Entón, pois toda seria, fixen eu a conexión, vamos paso a, non digo a que, calquera, Sí, calquera unha persoa cousa, puido ser. calquera persoa. Sí. Entón empezo a escoitar un ruido. Porque claro, Tresandí estaba noutro lugar, que non se sabe cal era tampouco. Entón un ruido. Estaba na miña casa, di, Hasta que imos miro- levantar. Hasta que miro Skype e vexo que está pasando aspiradoras. Sí, iso é verdade. Pero estás pasando aspiradora. No, un momento. Que momento no. tan Queen, que momento tan Queen, Super Queen, Super Queen. É moi Queen porque ademais, a ver, houve unha época en que ela estaba no estudio. Antes de que isto fose super normal, non se o facíamos por Sí, cousas. Sí, antes Non- nos facíamoslo, sí. Non era porque quixéramos, pero cousas, a vida pois levounos a Sí, iso. sí, Entón, durante moitos anos, a xente preguntaba por que non sais Tresandí nas fotos. Claro. Non saía porque estaban na miña casa. Claro, entón Pero- habría que poñerte con paint. Claro, había que con paint, efectivamente. Entón todo isto que agora os profesionais teñen que ensayar para facer os programas un aquí, outro en Gidoiros, e que pareza que están xuntos, e ai, non, é que ora o micro non escoito pitido, non sei canto. Bueno, Claro. nos fixémolo 9 anos. No, O sea, bueno, que no. son esos precursores de todo Sí, isto sí. que pasou logo durante a pandemia que houve que facer Sí, cada unha a súa casa. Sí, bueno, 9 anos non, pero 5, 4 ou 5 sí. pero uns Catro, cantos sí. Uns cantos sí, 4 ou 5 ben a gusto. Sí, Nada, aparte nada, foi era así. moi divertido. A ver, eu sempre fui moi profesional, pero aquel día era un deses programas nos que polo que sexa alongábanse as horas. Sí. As horas alongábase porque había algo ou Había que unha cousa sexa. así. Cousas. Entón dixen, eu agora que non vou entrar. Aproveito este rato que teño libre. No, dixen. Eu escoito por... No, iso sí que non, iso sí que non é certo. Bueno, Saquei unha foto, claro. Sí, home. Saquei unha foto a Skype. mirei pa o chan e dixen, canta merda, aí no chan. Pero foi unha reflexión interna túa, non? Sí. Sí, non, claro, non o dixen na radio, pensei pa min así, interiorismo. No, él aproveitou o tempo. E entón dixen, pois canto, collín a aspiradora, de todos os xitos non era esta.
era outra que Era outra tiña alfombra. antes. Ah. Sí, sí. Bueno, pero é como Xa se fora morreu, in xa memoriam. Ou, Sí, ou o non me- mellor acababa de mercar estas. Pode É ser, que non pode sei. ser Bueno, esta, xa, eu creo Pois, que pero pode que ser. tempos cando podías pasar a aspiradora a calqueira hora, Sí, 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 claro, sí. claro. Bueno, Bueno, eso, o sea, que 11 onde quedou? 11 da mañá. Onde quedou? Bueno, Agora Como ricos, como ricos. E Veña outra derrochando cousa- kilovatios. Mira, e outra cousa que estou recoñecendo é esa ventá. Claro, porque esa ventá é a tamén. ventá que baixabas a persiana porque non se che veía nada. Correcto. Claro. mira, sí, mira. Agora estás, Estou recoñecendo o terreo. ves, agora estás no estudio e Sí, agora é un sí, estudio. sí, Ves, eso. tío, como é a vida? Sí. Bueno, pois agora o que quero dicir despois de todo este recordo que me parece maravilloso Entrañable, que sí. saques a luz. Eu o que quero é retrotraerme, entón, retrotraerme como profesional. Non vou cantar, xa No, cho non digo. vas cantar. No, Ah, no. vale. Hoxe non. Non vas Que cantar. vamos, cantas veces me fixo cantar letras vistas no instante que lees, que cantas. Xa. Hai que logo, Pero é rarísimo son Carlos porque Sí, sempre claro. trae todo super ben Sí, preparado. home. Cunha semana de antelación avísate, oye, mírate este Letra, música, todo no instante. Mírate, oye, si non che vai ben o tono da canción baixo, Sí, eso sí, non teñes bueno, problema. no, o tono sempre é o del, casualmente. Ah. Sí, Quero sí, lembraros que estabas no meu programa, vale? No, Pero non porque- querías ceder as riendas, que Perdón, os maiores, que Bueno, non, que a colla, ver, como vai o No, disco? no, sí, que perdón, colla. perdón. Pero sí, no, que pero todo isto que eu faga, pero quero poñer isto, quero marcalo ben, A ver. Sí, sí, vale, sí. que este é o concepto. Entón, como durante moitos anos ti e eu fixemos un programa que se chamaba Somos Quen, que habería que contar un día tamén como o título do Somos Quen, porque ti e eu somos moito de non tirar nada, facemos croquetas. Eu Efectivamente. eu só quería facer un apuntamento. Sí, por favor. Que xa yo recordei moitas veces a María Xosé Rodríguez, e volvo a recordar unha vez máis, fon o creador do grupo de Facebook Señoras que escoitan Somos Quen. Correcto, cousa que te agradecemos moitísimo. porque eu era moi fan do Somos Quen. De feito, lembras que o primeiro día que fixemos que me dixeches ven por a mañá tal, bueno, cando empezou o programa. Vas facer un concurso. Eu a miña preocupación, lembro perfectamente, era que a ver se chamaba alguén. Eu dixenlle xusto antes de empezar o programa, "Oye, se non chama ninguén, que sí, que chaman. Non te preocupes." Efectivamente chamaron, Chamaron. pero era un problema, era unha cousa que tiña, pero Sí. que non sabía. Logo xa me acostumei, xa sabía que chamaban, Que e non chamaban había seguro, problema. vamos, sí. Pero bueno, digo que fixemos Somos Quen, non? Ti máis sí. moito tempo. Entón, eu creo que o mellor xeito de coller terra para nós e para min personalmente é facer un magazín. Eu creo que ti tes que presentar. Ti terás que volver a Viva. presentar un magazín algún día. Esta é a miña opinión. Isto eu é amiga miña, pero ademais é que creo que é así. Este é o programa Un Supoñer. Un supoñer. Claro, Entón, eu como inte neutral tamén apostaría porque entón, debería como- volver María Xosé Como Rodríguez somos que non presentando. non podemos facelo outra vez. No. Eu o que quero agora é tamén propoñerlle a todo o mundo do equipo, vale? Sí. A partir de nada, de un minutiño, en canto acabe esta explicación, durante os Un seguintes minutiño 15... de explicación, No, un espérate, minutiño. é que claro, se empezamos así, logo non me dá tempo. A Son ver, fantasías. acaba. Digo que Son fantasías que ten que... en canto empecemos, en canto acabe, empece ela, Sí. Ah, empezou el durante programa. 15 minutos imos deixar que o programa sexa... con- Que conduza teño que ela. facer 15 minutos de programa. Sí, non te preocupes, que eu traioche como produción contido. Non te preocupes. O sea, ¿vale? vamos a ver, qué conto tan bonito, todo que montó, para quitarse de enriba 15 minutos de programa. ¿no? Meteulle Quiero decir, marrón a María Xosé. Todo que claro, montou sí, para sí, pasar sí, aspiradora. sí, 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 É a excusa que ten para pasar Vamos, que aspiradora. faltaba o ahora. violinista aquí, tocando, ¿me Bueno, entiendes? pero bueno, pero ela dixo que sí. O sea que Eu non dixen nada. Séntese, sí. Dixeches que sí antes, a outra pregunta, pero xa. Entón, imos facer un silencio. Vale. Como somos quen xa fixemos. Sí. Eu propóñoche agora que fagamos Que- somos Barbie. Somos Barbie, Claro, ben. porque Fantástico. Ou quen son? E aparte sodes todos Barbie menos eu. somos Barbie. Afortunadamente. Bueno, somos Barbie. Bastante Barbie. Entón, sodes. vou pedir a agora. min traballo me costou, Sí, Cuidado, sí. Vou pedir a todo o mundo que garde Pin un incluído. respetuoso silencio, vale? Agora imos seguir as ordes A que hora vai Somos Barbie? Eh, É importante, cando queres facer un programa, é importante saber a que hora vai. agora que queras. Ah, que queiras, Porque agora vale. ao final da igual, que queres? Ás 5 da tarde, que queres? De mañá ou de noite, de tarde? Somos Barbie. Somos Barbie.
Como, Pola a ver, noite. Pola noite, Sí, vale. magazine serio pola noite, como máis berberechos. Vale, ben. Ben. Pola noite 12 da noite, por exemplo. Gústache? 12 da noite, sí. Sí, bueno, Somos vale. Barbie. Vale, 12 agora a da noite. xente que Déixame que me centre porque claro, a xente que nos escoite que pense que isto é unha reconstrucción. Pero vai informativo antes. No, o informativo xa foi. 12 en punto, Sí. 12 en punto porque tipo é día de primeiro de ano. No, No, primeiro de ano non, No, que senón liamos, no, que estaría eu traballando. Claro, no, No, por pode exemplo, ser, non podo recollemos facer xa, doblete. facemos a recolleita do informativo e xa tratamos non os temas do correcto. día, tal, vale. Chan, xa está. Sí. Entón Vale. agora escoitamos a sintonía. A sintonía de Somos Barbie, vale. Vale, dalle aí, Pini. Veña. Gustabanlle as sintonías curtas, vale? Sí. Un apuntamento que fago. Somos Barbie. María Xosé Rodríguez. Esta sintonía ten o poder de facerme chorar. Que me dis? Porque foi unha sintonía que nos prohibiron durante un tempo, recordas? Porque era unha sintonía de Mika Peginson que non lle gustaba a todo o mundo. Entón, un bo día, fixéronnos unha especie de mix coa sintonía e durante varios anos tivemos que facer un programa de radio con ese mix en vez de a sintonía. Eu recordo un día que ia no coche, porque a teño na música que teño no teléfono, e empezou a soar enteira e chamei a Carlos Tresandí para decirlle: Carlos, estou chorando de emoción. E todo isto foi antes de rematar Somos Quen. Sí. Foi Exactamente, foi bastante antes de rematar Somos Quen. Entón, como somos Barbie, pois hai que cambiar de lío. Exactamente. Eu tanto podo ser Ken como ser Barbie, non teño ningún problema. Podo ser pola mañá, pola tarde, pola noite, o caso é ser. E para ser, aquí estamos con todos estos que son Barbie e a min vaime sair en breve, non? Somos, bueno, algúns somos Barbie lampiños. Barbie lampiños, Estou sí. facendo algo que facía moito no Somos Quen. Meterte no medio. Entrar antes de que me deras o paso. É Logo que unha das cousas máis chulas dun programa de radio en directo é que sexa en directo, que non sexa encorsetado e que cada quen diga o que quere dicir no momento axeitado. E iso non quere decir pisarse, porque para eso existe un mogollón de xeitos de traballar, simplemente con mirarnos aos ollos, ti e máis eu, con mirarnos ou sin mirarnos, respirando ou mentras ti pasabas a aspiradora, sabíamos exactamente que era o que íamos facer. Pero eso é práctica e cariño. Pero ti lembras que cando empezamos e moi pouco tempo despois, debíamos levar un ano pouco traballando xuntos, dixéronnos, pero vos coñecedevos dende hai moitos anos? Sí, un ano. Sí, un Un ano de vir traballar aquí, A nosa conexión foi en Máis Berberechos, outro programa de gran nome. Era estas horas. Era estas horas, sí. era fin de semana de 12 da noite a 3 da madrugada. Porque realmente ia ser ata as 2 da madrugada. Eso foi o que me dixeron a mí cando me mandaron preparar o programa. E despois de 2 a 3 iba a ir un programa de inmigración. Pero non daban encontrado a persoa que o presentaba. Entón, estiven meses facendo tempo unha hora de 2 a 3 da madrugada. Pero eu non facía Máis Berberechos, non. A partir de aí facíamos outras cousas. Era moi simpático. Por certo, a xente acabo de darme de conta que a xente estará notando a ausencia de Fernando Requerre, que debería estar aquí, pero hai que dime, Pini, que temos que nos deixou unha mensaxe. Sí, porque tiña que estar aquí. Espera, parece. A ver, sí. A ver, parece que escoitemos a ver que nos di Fernando Requerre. Ei, xente, Hola. xa vou de camiño. Que pasa que fastidiouseme aquí o carburador. Bueno. O carburador ten unha especie de válvula, vale? Sí. Do coche falo, O carburador ten como unha válvula. Esa válvula, ao parecer, o que é a sístole, da válvula, carbura mal. Entón,
en canto faga a desfibrilación do carburador, xa queda amañado en teoría. Entón, non sei como explicar, sístole diástole, sístole diástole, sístole diástole. Entón aí sí que xa eu penso que xa poderei arrancar a bicicleta. Vale. E a partir de aí poñede que estou como a 20 minutos, tardarei 15. Vale? Entón, por favor, esperádeme ou ir tirando se queredes, bueno, o que vexades. Xa. Pero, por favor, que alguén me agardade. Xa vou. Na De rúa verdad, está, parece. En canto solucione o tema do carburador coa desfibrilación, eu creo que xa está. Vale. Que vou, esperádeme. En un ratiño estou aí. Que Moi apañado, ben, Que vale. apañado, Que isto estaría ben que podía Fernando en estado puro, Sí, pode. Totalmente. Bueno, a ver, pois nada, que non se preocupe a xente, que está Fernando Sí, Requerre nesta 5G, sí. o que pase que non chegou, pois non se queda Un problema da válvula do Claro, carburador. empezou Somos Barbie e eu pasei un pouco a ser o Inte, en realidade. Quedei así como callado. Claro, é que bueno, que o poder da voz, Sí, sí, que din sí, outros, sí, pero sí. esta Sí, señora sí. tamén Mira, o ten. e que contidos vai ter Somos Barbie? Pois mira, por exemplo, efemérides. Isto Algo que nunca se Vale, fixo. no, Nunca, sí, nunca. sí, sí, sí. efemérides. Que pasa? Que Efemérides. pasa? Que como non sabemos. Eu levo tempo preparándome para facer efemérides, Sí, é que sabía, sabía que che ia gustar moito. Sí. Que pasa? Temos un problema, que como agora estamos mundo transmedia Sí. e non nos gustaría insultar a ninguén ou que ninguén se sentise insultado porque dicimos, hoxe 14 de xuño e resulta que outro non. está escoitando. Pero que ti non pillas como se fai un efeméride. No. No, un día destes, Sí. xa está. No, pero espera, non, é que temos unha Un día destes foi o día de... isto está ben. A ver si te centras. Que Claro. pasa? Que nós temos un especialista en efemérides, entón o que decidín este ano é ¿Qué? facer unha efeméride aleatoria. Entón vou Sorteas unha data, non? que efectivamente vou coller o Como un bombo, non? correcto, o xerador de números aleatorios. Sí. Entón como Aí estamos vendo como xiran xa os bombos. Como a lotería, igual. pois vou Como o notario mete as bolas. o que vou facer é que ti sexas o meu O neno de San Ildefonso. Bueno, o Sí. miña nena de San Ildefonso, Sí. neste caso. A ver. Entón, o que vou poñer é un número do 1 ao 31 para Vale. decidir o día, Vale. vale? Entón, do 1 ao 31. E voulle dar aquí a xerar Sí. e imos descubrir cal é a data. Cal é a Que efeméride? A ver. querencia ten Calea. por así, Mira. por as A ver, as veña. O mecánicas, non? 23 de... O 23, vale, xa 23. temos o día, 23. 23. 23 E agora imos poñer un número entre 1 e 12, do 7 de xullo. o 23 de xullo. Pois imos ver que pasou o 23 de O xullo. 23 de xullo... 23, espera, que agora imos, porque claro, a ver, todo o mundo quere escoller o que pasou, a ver. O 23 de xullo, por exemplo, hai que dicir que o 204º, que nos gustan moito os ordinais, Ese outro, sí. día do ano do calendario gregoriano, Oh. e, por exemplo, pois mira, eu que sei, iniciouse o concilio de Basilea en Suiza. Sí. Isto está Hombre, ben. Basilea, que fortuna la mía. Correcto. A sección de Fran. Pero en 1881, Pini. A ver. Isto, gústame moito esta. Asínase o Tratado de Límites entre Argentina e Chile. O cal outorga a Argentina soberanía legal e absoluta sobre a Patagonia oriental, aproximadamente dun millón de kilómetros O que cadados. se chama poñer os marcos na Patagonia. Efectivamente, o Tratado de Límites. Entón, nos agora que xa temos esta efeméride de Sí. 1881, Sí. 23 de 23 de 23 de xullo, xullo. agora solamente queda que non la analicen. Ah, agora hai unha persoa que analiza eso. Claro, isto Perfecto. sempre fai neste Que programa. profesional. Alejandro Martínez Pini. Ui, Bueno, casi. Ahí está. Sabes que pasa, Pini? Que este ano non ves a efeméride antes nin nada, entón vou para que penses. Entón, Tampouco pero temos a antes dicir que vía. estás Ai. igual, Antes chínchate. entón lembro que o 23 de xullo de 1881 asínase o Tratado de Límites entre Argentina e Chile, Ah. o cal outorga a Argentina soberanía legal e absoluta sobre a Patagonia Oriental, que mide
1.000.000 de kilómetros cadrados. Para sempre para os argentinos. Queres dicirnos algo disto? O que non sei é canto miden pingüins. A sección de Piña, amiga, sempre está. Dixemos que está igual. Está igual. Ah, sí. A ver, igual. que Porque non está una- Fer. Estás igual. Estás igual. Estás... Bueno, pois isto unha efeméride está ben. Perfecto, ben. E agora actualidade. Por Actualidade, exemplo, se che ben, parece unha noticia, actualidade. tes aí debaixo desa Isto que está aquí é actualidade. Iso é unha actualidade. Por exemplo, eu creo que poderías ler perfectamente unha nova que nos chega, digo che que é de La Vanguardia, vale? Entón, se queres podes ler o titular. ver. Logo se queres explico eu. Vai ao hospital por fortes dores de estómago e descubre que tragou un Nokia 3310. Isto é importante, o 3310, non? Sí, sí. Este era o meu teléfono, creo. Ben. Un home foi operado como unha chispa de urxencias e todo quedou nun susto, meu pobre. Os motivos polo que un pode ter fortes dores de estómago son moitos. Sí. Dende ter tomado un alimento en mal estado ata ter algún tipo de intolerancia. Pero de todos os xeitos, de todas as posibles, as causas posibles, a última que se podría imaginar un paciente é que tragara accidentalmente un Nokia 3310. Efectivamente, María José, que é o caso dun home de Pristina, de Kosovo. Cristina, la reina del desierto. Cristina, sí, irmá de Elena, e que se desplazou polo seu propio pé ao hospital por fortes dores que sentía no estómago. De feito, foi liderado o equipo de médicos que lle sacou o teléfono polo doutor Skender Teljaku, que lle preguntaron operamos doutor Jess Skelder. Continuou a operación. Mira, tes en conta que este señor é de 33 anos como os dous primeiros números do Nokia. Correcto, 33 Sí, algo ten que ver. Que Bueno. tamén che digo unha cousa, os Huawei non sentan igual. No. Son máis lixeiros. Non é o De mesmo. verdade que os Nokia teñen Caen pesados, caen pesados, sí. De feito, sobre todo si tan pouco feitos. Aí está. o que sí temos, María José, é outro lado do fío telefónico ao protagonista desta O teléfono. noticia. Sí, sí. Non, o teléfono non, en este caso é o señor. O señor. Sí. A Pero chamando polo Non Nokia. pode ser. Pois isto sí. bueno, creo que o sea, sí. falando para dentro. Claro, agora estará falando polo Nokia porque xa yo quitaron. Falamos con este home de Pristina, Kosovo, que se tragou o Nokia 3310. Dende Pristina para o como que non un saúdo, amigo. Hola. Hola, como estamos? Que tal? Hombre, Como hola. se chama, cabaleiro? Eu, Dolores. Pero vostede un señor, non? Sí, pero aquí en Pristina é normal, Dolores é nome ambidestro. Tanto para un lado como para outro. Temos outro concepto de nomes aquí en Kosovo. Moi ben. O meu pai, por exemplo, chamábase Obdulia e aquí non causa ningún problema porque somos unha civilización moi civilizada que mira pa diante sempre sen complexos nin así. Moi ben. Dolores. Fuertes de barriga. Fuertes de barriga. Fuertes por parte de pai, de barriga por parte de nai. Dolores puxeronme os dous, Xa. de acordo, por maioría simple, decidiron que ia chamarme Dolores, porque a miña nai gustaballe máis Lucrecia, Xa. polo meu avó, que tamén se chamaba Lucrecia, bueno, como a miña nai tamén, non? Que tamén era Lucrecia, pero xa meu pai dixo que no, dixo, no, outra Lucrecia, no, porque logo colles o teléfono e di, quen é, Lucrecia pai ou filla? Iso non pode ser. Bueno, eran outros tempos, non? Dixo el, o neno vais a chamar Dolores porque o meu pai era moito de migrañas e entón tal. Bueno, E así, Dolores, vostede está ben xa. Perfecta, quero dicir. Sí, eu perfectamente. Ben. Agora xa vou ao baño con normalidade e todo. Quero dicir, desculpen polo escatolóxico, non? Pero que vou ben, de ventre, vamos ben, de ventre ben. Vale. Bueno, ben. Eu notaba o estómago como pesado, non sabes? Sí. Como que ves que tes algo que diste, que son gases, non? Era como cando comes, que se yo supoñer, 6 kilos de churrasco, Sí. pero co oso tamén, que tragas todo. E tiña como unha cousa aí atravesada, e claro, o primeiro que descartamos foi o embarazo. Preguntoume a miña muller, ti tiveches algunha falta? Ou dixenlle, bueno, primeiro de bacharelato, no primeiro trimestre faltei moito, pero ela xa dixo, porque era estudiada, dixo, iso non vai ser. Entón, descartamos o embarazo
por motivos que, bueno, porque son un home, non? Claro. Entón, moito se tiña que complicar a cousa. Sí. Para total que fomos ao médico, fixeron unha ecografía e cando pasaba pola zona do estómago, coa eco, non? O médico viu algo que lle parecía raro e pasou así a modiño, o chollo do ecografía e puido percibir perfectamente que se podía ler Connecting People. Tal cual, Connecting People. Xa. E el aí comezou a sospeitar. Sí. E despois el probou, con estas pesquisas que xa tiña antes, me probou chamarme ao meu número de teléfono. Moi ben. E comprobou que cada vez que lle daba tono ao teléfono, eu vibraba. Entón dixo, isto ten que ser iso, foi un quirófano, a operación ben, durou unhas 79 horas. 79 horas Carai. de Sí, porque se operación. empeñaron en quitar a tarxeta SIM, pero co teléfono no estómago. Creo que foi unha aposta, creo. Despois nada, unhas horas de reanimación, 38 Sí. ou 39, pa casa xa. O que non aclara a noticia Sí, que non aclara, dígame. é como se tragou o teléfono. Claro. Xa. Porque isto A non- ver, o meu sogro Lucrecia é o que cociña habitualmente. Nos comemos na casa do meu sogro todos os días porque, porque vivimos ali. El é moito de cociña creativa tamén, dicir, el fai unha tortilla de patacas, sempre lle bota o que teña a man, sabes? Se produto da casa, pa adiante, que se cabaza, que se pimento, que se xouba, todo pa adiante. Eu creo que o mellor animouse e viu o Nokia ali arriba e dixo, por innovar, e meteu no pa dentro, tipo a fava de roscón de reis, tocou a min. Creo que agora teño que pagar a tortilla, como me comín o teléfono, pero que é unha tradición de Pristina. Xa, que non sabemos exactamente. E antes de rematar, algunha secuela que non sei que vostede Regreso ao futuro 2. No, algunha secuela digo da enfermidade, de que lle quedase a vostede algo de No, bueno, agora eruto moito. Va, De feito, vale. levo aguantando toda a entrevista porque como é a radio, xa. pero, non quero causar mala impresión, pero se non xa tería eructado eu varias veces, Bueno, home, tampouco. De hecho, non ven por faltar, pero que non aguanto máis. Bueno, home. Que disculparme porque Iso que foi, Dolores? é que agora me soan así os eructos. Ah, vale. Bueno, do teléfono é a única secuela así que me queda. Pois moitas grazas por falar connosco, co Somos Barbie aquí en Veña, directo. moitas grazas a vos, un saúdo fuerte. Dende Pristina, pois aí estaba, Dolores. Actualidade manda. Nós estamos onde está a actualidade. Sí, señor. Sí. Que che parece? Polo de agora o contido do magazine ben, non? Vai moi ben. O sea, tivemos efemérides, actualidade. Home, agora a participación dos ointes. Home, claro. Claro. Participa un concurso. No, concurso. No. Concurso testí para a semana que ven Sí. ou para o seguinte podcast. Non, pero eu decidín que xa que estamos en Somos Barbie, Sí. e que eu creo que en Somos Ken a mágoa é que non cadrou, un grandísimo colaborador tería sido Pepe Capelán. Bueno, seguro. Segurísimo. Claro que Estou moi Pero ainda non convencido. existía, eu. Sí, ainda non existía. Existía No, bueno. outra persona, pero eu non... Por eso non estaba en Claro, Somos se Ken. non houve, o mellor estaría. Claro, pero como el ten unha sección de consulta que é o CCC, o Consultorio Capelán Consulta, Ben. vale? Consultorio Capelán contesta. Consulta, sí. A xente consulta a min, eu E ti contestas. Mira que Entón, original. a sección chamase CCC. Entón, se queres, ten sintonía e tal, Sí. entón vouche deixar agora as rendas do programa como produción, isto é como se fose unha conversa fora da radio. Fora da radio, sí. Entón, agora ti das Doulle paso a él, e non? que el faga e ti interactúas e o que Pero queiras. quen fai a consulta? Hai unhas chamadas dunha Sí, xente. temos un número de... Bueno, explica el todo, ¿eh? Explica todo. Explica todo, él. Bueno, ti dalle agora, ti entraba... Saímos de Publi, vale? Entón entras. Dalle. Saímos de Publi. Bueno, e chegou o momento de recibir a Pepe Capelán, que é todo corazón neses ollos que ten. Que guapo estás. Moitas gracias. Sintonía, aí vai. Mira, teño os pelos como as carpias de que me dea paso María Xosé Como a pelos, Rodríguez. igual. De verdad.
Como diría Tresandí, como a pelos. É maravilloso o sea, que poder cumplir un dos meus soños, que é estar no mesmo programa que María Xosé Rodríguez, e que ela me de paso isto digo de verdad con todo orgullo, María Xosé, que Vas recibir sí. consultas a través dese teléfono vermello. Sí, mira, nós temos aquí este que é o teléfono do programa Sí. para atender as chamadas, pero tamén temos, porque nos innovamos, como estamos Sí. na 5G, neste somos Barbie, tamén temos un teléfono digital, non é un Nokia 3310, pero bueno, Pero que podía é ser- perfectamente comestible, quer decir, está ben, non ten salmonelose, nin nada, non? Importante. E bueno, é un número de WhatsApp que é o 604029957, donde os nosos ointes e as nosas ointas nos poden mandar notas de audio ou mesmo vídeos Ah. para facerme achegar as súas consultas, as súas dúbidas. Eu son un pouco como, digamos, eu escoito as necesidades e as cuitas dos nosos ointes, e despois eu respondo o que me dá a gana. Ben. Entendes? Que che parece? Estamos, sí. Vale. Sí, pareceme perfecto. Pois eu creo que temos un ointe xa preparado, que temos unha consulta. A ver. Bueno, non sei se o mago das ondas Alejandro Martínez Pini non la pode soltar. A ver, quen é? Sí, sí. Pedimos, tes Pini aí Vamos, consulta. sí. Aparece agora. Eu poñeme así, escoitando. Ah, ben. Boas, Pepe. Mira, acabo de voltar de Madrid despois de 20 anos. E algunhas cousas recordo de ter que ter en conta en Galicia. A rebequiña, levar o paraguas... Pero hai outras cousas que esquecín. Por exemplo, se vas á playa e queres comer un chiringuito, hai que reservar, porque se vas á hora de comer, non hai sitio. Claro. Que máis cosas se me poden estar olvidando? Claro. Bueno, pues moitas gracias, amigo ointe. Bueno, o que está claro Que é drama, que drama. Da Coruña non é, porque o galego non se esqueceu. O sea que por unha perfecto. O que sí que vexo que traía con ele é o mal do madrileño, que é querer ir a comer a un chiringuito sin reserva. Que é o mal de moitos jodechinchos durante o verano, que padecemos lamentablemente esa invasión, non? Que bueno, pues nesta época xa foi abandonando estas terras para pasar o inverno en zonas máis cálidas. Bueno, o mellor é agosto de 2022, sí, pero neste momento que estamos coitando a chamada, non? Pois Este rapaz, pois eso, que vese que ven un pouco madrileñizado, hai que decidir que por educación hai que chamar a todos os locais de hostalería para reservar, non? Que é saudar tamén cando se entra, dar as gracias ao marchar, deixar propina, etc, etc. E non colarse, que tamén son especialistas en logo, colarse os madrileños. Tres pinceladas. Mira, está subindo a audiencia en Madrid. Sí. Teño aquí os datos. Mira, está subindo moito. Vamos, que me gusta moito a min empregar esta palabra para darlle unha pátina. Que bonito, que bonito. É unha palabra Pepe. Iso paino moito a miña filla. Iso, bueno, skate. Pátina, unha pátina de galeguidade a este ointe que retornado a Galiza terra nai. Busca o seu lugar, non, Pepe? Exactamente. Entón, eu simplemente lembrarlle que cando vai a tomar algo cos amigos que saia con cartos na carteira, porque aquí Galicia non é estilo Ribadeo, cada un paga o seu. Aquí hai que pagar como mínimo unha volta cada un. E pelearse por ver quen vai pagar, que iso é o bonito. É dicir, pago eu, non, pago eu, me cago en dios, que pasa, cos meus cartos non valen, pois cobra aquí, chaval, cobra aquí que estaba eu antes, tal, ben. Eso é que si queda para ir de viños, de cañas, etcétera, cos colegas a última hora da tarde, que non cee antes. Que aquí sí poñen tapa gratis. Efectivamente. Aquí sí poñen tapa gratis, entendes? Porque aquí en Galicia, outra cousa non, pero comer, ben. Sí, señor. Nos de feito, lembras que fixemos durante moitísimos anos unha campaña pola radio pública de Galicia todas as non hai tapa nun bar, non imos. Claro, pois eu súmome. Mira sin sabelo como isto funciona como unha mente colmea. Dadesvos conta, non? Como me sentí. Somos Barbie está pola labor. Se non hai tapa nun bar, non imos. Para este rapaz, eso, que non olvide a rebequiña, que eso é algo moi galego, que aparte sirve para despedilo, agradecerlo e contarvos unha anécdota moi simpática que me pasou cando estive en Madrid en setembro con Alex Fidalgo, que mandamoslle, por certo, aproveito para mandarlle unha apertaza grandísima, porque cando estábamos empezando a promoción desta 5G, Alex Fidalgo non falla nunca, foi un dos que nos animou, rechoucheou, é un tipo que ten un dos mellores podcasts que están agora mesmo non se pode dicir nas ondas, pero na internet está, que é lo que tú digas, que é moi recomendable. E nada, un saúdo para Fidalgo, perdón. Cando mellor é alguén máis xeneroso,
Como? Canto mellor é alguén, máis xeneroso é. Sí, eso sempre pasa. Sabes o que me pasou a min? Claro, estábamos en Madrid, era durante a ola esta de calor que houve en Madrid, e nos quedáramos con uns amigos para tomar algo de noite, pero claro, dixéronnos, vos tranquilos, que pola noite refresca. Ti eso non lle podes dicir a un galego. No, Non lle podes dicir a un galego, porque automáticamente que fixen? Baixei un jarsé. Home, Pensabas no normal. nordés, O sea, xa. eu, o sea, sudando a chorro, 40 grados pola noite. Home, normal. En plena malasaña. Refresca. Claro, co xersei ao lomo que todo o mundo me miraba en plan como se vira un extraterrestre. Entón, pois eso, que polo menos este amigo retornado lembra que a Rebequiña só para Galicia. Só para Galicia, sí, sí. Eu lembro que cando fun a Madrid hai moitos anos en verán, tivera sorte porque sí que collín mal tempo. Que me dis? Sí, menos a última noite. Que caían os paxaros cando estábase mellor dentro da casa que fora. Sí. Sabes cando saes dun portal, cando abres o portal é como se a cousa Sí, Hulk sete superheróis superfortes máis golpeasen fortemente a túa cara Eu do comparo calor. a que che estean dando aire cun secador na cara. Igual, Sí, Sabes? esa aire Saes quente. aire quente. Volvo. Pois bueno, responderemos esta e outras máis consultas no consultorio Campelán Contesta, CCC, 604-029957, mandade WhatsApp, estarán os rapaces de Palo Alto, non? Sí, Poñendo xa están por aí, mira, esa é a túa cámara. Vale, pois poñédeme aquí os printers, por favor, rapaces, que temos uns chiquitos que Ah, están sí. en uns Sí. becarios que están alá en California, Ah, ben, ben. levándonos a cousa de Sen internet. cobrar e sen dar de California. alta na Sí, Seguridade sí, Social. sí, por eso Sí, sí. metémoslos a Google. Cobran en visibilidade. Cobran en Ahí está, ahí está. Están aprendendo. Claro, hai xente que O que lle damos están gañando gracias a vos. Eso, por favor. visibilidade. Ves? Sí, sí, Ves? sí, Que hai claro. xente que se vai a Barcelona a Esta facer un podcast e outros se van a Palo Alto a Exactamente. pois a poñernos os Esta printers xente que non se dá e levarnos conta. Iso que lle dicía eu a súa señoría. Non cobrar, que tontería. Que lle dixen eu, que non me cría, pero bueno, en fin, que lle imos facer? Cando Pois se quiso eso. reclamar a Seguridade Claro, Social. cando Ti espargo. aquel día do suizo. Bueno, 60499 No, 604-029957. querías ampliar isto? Sí. Digo porque falamos xa que Grazas, este é o grazas momento por esa ponte que acabas de tender, Guau. Carlos Tresandí. de Bridge. Porque gustaríame, xa que somos a temporada máis transmedia que nunca, entón que quero lle dar unha volta de parafuso Sí. a esta sección e plantexar unha nova sección a ver que che parece. Isto é como se fixéramos un paréntese no espacio-tempo do Somos Barbie, porque Ajá. estou yo propoñendo ao Carlos Tresandí do Sí, como sí. que non. Tampouco lle queda moito Somos Barbie, xa cho digo, pero ti, eh. María Xosé, tamén gustaríame a túa opinión. É un Sí, a ver. multiverso, isto Eu, como eu multiverso. quero Sí, propoñer á audiencia que me lancen a min precisamente propostas de facer seccións. Por exemplo, si, imagínate Sí. que hai un ointe que é aficionado á numismática. Sí. Pois quero que no próximo programa fagas unha sección sobre numismática e filatelia, Guau. ou sobre colombofilia, Sí. ou algo de, é dicir, calquera inquietude, Todo calquera o que sexa legal, eh. Sí, que sexa legal. Sí, claro, mellor. claro, no nada de cousas raras, No, pero non. se tes algunha inquedanza e vedes que o voso espazo non está representado na radio, digamos, tradicional, aquí está o programa como que non 5G máis transmedia que nunca para poñernos nós o voso servicio. Isto, Pepe, eu, e se non- eu voto de menos unha sección de taxidermia. Sí, no programa. pois, por exemplo, o próximo día podemos falar de taxidermia. Moi ben, moi ben. Aparte escoítanos moitísimos. Sí, Sí, bueno, ahora traballan pouco porque hai moita competencia con Uber e Claro, Cabify. claro, Os pero- taxidermistas xa non traballan tanto. Así me gusta, que recollan as lúas. Bueno, Sí. Digo que si non das encontrado a sección entre todas, sempre podes facer un casting e tela 7 meses facéndose. Sí. Isto, por favor, antes de que nos marchemos, que estamos a piques de rematar, e aparte hoxe temos música en directo, porque seguimos tendo música en directo no programa, Eso non Que falla. grande. e veñen os EP, que é un novo proxecto dos irmáns Cuña. Oh. Sí, con Chus da Silva, que comezaron a finais do verán Qué do guai. 2021, van a acompañarnos durante os vindeiros Bueno, 3 programas. Música en directo, somos Barbie total. Hombre, pues claro, Claro, no, o do casting permanente, isto é cando ti queres facer unha sección e resulta que non te decides por nada, agora chamante 50 cada un Claro. cunha sección que pide, solución. Cale, Un casting. tes un casting e estás decidindo
Entón, mantelo durante meses, non hai problema. Claro, pois grazas polo consello, María Xosé. É unha idea sí. que ás Pois veces un casting de sección, perfecto. Ás veces Se a xente funciona, non nos... Sí. Que, por certo, para esta sección non só poden contactar co 604002957, sino que nas redes sociais poden deixar os seus comentarios. @ como que non radio. Por certo, Dani Lorenzo, te sección este ano, imos escoitala dentro de 2 programas. Que ben, que ben. Imos seguir desfrutando de Cinema Paquitov. No, Perfecto. como que non dentro de Cinema Paquitov, porque ele é Dani Paquitov. Dani Paquitov. Por certo, acaba de sacar un novo libro, bueno, acaba de sacar no noso tempo espacial. Espacio-tempo. Se estades escoitando isto no 2026, pois xa ten o mellor 3 anos. Pero fai a mesma ilusión que o compren. Claro, por exemplo. claro. Mira, moza, porque mira, coloqueiche aí un maravilloso fondo. Aí estás, co mira. libro de Los Miserables, 40 anos do musical que cambiou todo. Maravilla. É un análise da obra de teatro musical Los Miserables e é un libro conxunto. Rufino Pérez é o coordinador, Pedro Ruy Blas, que foi o primeiro Jan Valjean aquí en España, fai o prólogo, e eu levo unha sección na que analizo as distintas adaptacións da novela de Víctor Hugo ao cine e especialmente o musical de Tom Hooper de 2012. Víctor Hugo era unha persoa. Digo porque hai xente que dubida. Non eran dúas. Como Johnson & Johnson ou Hanna-Barbera. Por exemplo, esas eran Ortega y dúas. Gasset. Esas eran dúas. E non era unha señora ninguna das dúas, ademais. Hanna-Barbera. Sabes que me enterei outro día que o Joseph Barbera tiña algo que ver con David Bowie? Non, con David Bowie non, con Jim Vincent, o músico. Pois creo que casou, tería que buscalo, pero tamén abro este melón para que a xente tamén faga cousas e busque. Eran familia. Sí, era, non sei con que casouse cunha filla do Joseph Barbera e acabou casado ou arrexuntado o que sexa con Jim Vincent, que foi un das estrelas do rock and roll para lo nos 50, 60. Pois nada, este é un momento de servizo público que deixo aí en riba da mesa. Aí está. E nos imos rematar. Tivemos de todo, neste Somos Barbie. Somos Barbie. Queres darlle paso, como imos rematar? Sí. Queres darlle paso ti á actuación musical? Chámanse os EP. Os EP de Extended Play. Anda, acabo de cargarme o boli. Si, non te miras. A ver se os EP son os irmáns Cuña, Alberto e Andrés Cuña e Chus da Silva. Que van tocar? Sorpresa, tampouco imos explicar todo, entendes? Entón ti pon final este Somos Barbie e Alejandro Martínez Pini nos controis técnicos, estivo connosco Dani Lorenzo, perdón, un momentillo, que che mandou outra mensaxe. Sí, o do Carter, digo. A ver, perdón. A ver. Sí, dalle. Que será? Fernando Requerre non chega para este programa, creo, non? Sí. Sí. Non, o do programa. Te teño que falar cos do programa. Está falando longe. Sí. Carlos. Sí. A ver, estou tendo un problemiña. Resulta que os leucocitos do Google Maps non van ben. Teño estropeados os leucocitos do Google Maps. Entón, cando me di a dereita e a esquerda. Cando me di a esquerda é que teño un radar. Xa. Entón, vou coa bici, pero vou regular. O carburador xa está ben, xa lle puxen as plaquetas, chuf, chuf, chuf. E ahora xa está ben. Vale. Pero vou de camiño, non sei cando levar ese programa. Pero bueno, según xa estou. Agardádeme se queredes. Eu creo que para o final chego. Teño unha cousa, pero fina, e de flipar. Unha especie de espectáculo, hai pelícanos, vai haber tamén algún flamenco, todos aves de pico grande. Pero a ver si soluciono o tema das plaquetas do navegador, vale? Vale. Veña, agardádeme, porfa, que xa estou aí, Veña, Sí. hasta ahora. Bueno, pois xa, que vaya. Programador! Ponlle aquí o tema do Max. Do Max, sí. Bueno, pois ao mellor non chega. Ao final xa digo que non chega porque ao final vai estar protagonizado por música en directo María Xosé Rodríguez. Efectivamente, como este Somos Barbie é un programa de xente trans, como dixemos ao principio, trans, ponlle ti a continuación por onde queiras. Transxénica. Somos raros e apostamos pola música en directo porque resulta que os músicos tamén tocan, teñen esa historia. Pois imos facelo así, imos rematar con música en directo
directo neste caso cos EP, os irmáns Cuña e Chus da Silva. ¡Bravo! Adiós, no sé por qué razón, no sé qué culpa tuve yo, jugaste con mi amor, ¿por qué? Pero no importa, te perdono. Yo ya olvidé lo que pasó. Sabes que sigo enamorado y solo pienso en nuestro amor. Ya sé que volverás a mí, ya sé. Pero no importa, te perdono. Yo ya olvidé lo que pasó. Sabes que sigo enamorado y solo pienso en nuestro amor. Ya sé que volverás a mí, ya sé.